Imos aprender neste exemplo a traballar con textos. Para iso, o primeiro, vou abrir aquí un ficheiro que teño preparado, que é este pingüiniño que se chama Tux e é a mascota de Linux. Iso mesmo é o que vamos agora mismo escribirlle nun rótulo. Para iso, vou dándolle para atrás hasta que me aparecen as barras de ferramentas, pincho nesta letra que é un texto, e vedes, xa o teño escrito de antes, este é Tux, a mascota de Linux. Aquí podería escoller outras opcións de formato de letra e demais, pero neste caso a única que me interesa é o tamaño. Voulle poñer un pouquiño máis grande, a altura 5. Ya vale, e aquí o teño. Se pincho outra vez, mo escribe tantas veces como eu pinche. Botón dereito o solta. Vou borrar esta que escribín a maiores, e agora, se vexo que isto quedoume demasiado grande, pois bueno, podería borralo e reescribilo noutro tamaño de letra. E agora o que imos facer é modificar a cor deste Tux. Para iso selecciono todo o que quero cambiar, doulle modificar atributos, desde aquí xa teño todo isto seleccionado e o que quero modificar doulle ao botón de continuar, e agora pois voulle dicir que me poña en cor violeta, o ancho de liña voulle modificar a un poquinho máis gordo, a 0,5 mm, e o tipo de liña, que lle podería poñer calquera destes, voulle deixar como estaba, continua. Doulle a vale, e aí o temos. Isto é todo a facer para poñer un texto e modificar os tipos de liña. Agora a intentar ti facer os exercicios sobre textos e atributos que se che propoñen.